O Executivo Noiés vai a sacar a licitación nas vindeiras semanas as obras de renovación integral do Parque Infantil da Alameda. A actuación cun orzamento de preto dos 67.000 euros virá a dar solución ao desgaste acumulado do espazo de xogo polo paso do tempo e o uso continuado do mesmo, modernizando completamente as instalacións, reforzando a seguridade e adaptando o parque ás necesidades actuais das familias. Vamos a licitar nos vindeiros días unha mellora no Parque da Alameda que consiste sobre todo en mellorar o firme actual, que é un firme que está moi deteriorado, e tamén poñer novas unidades no parque infantil. Vamos a intentar facer unha bola xigante para que os rapaces poidan trepar e demais, cambiar os balancíns e demais que están en mal estado. É unha obra pois que ascende a 67.000 euros que vai permitir que os nenos e nenas nun dos parques infantiles con maior afluencia pois estén dun xeito seguro e practiquen esa actividade de ocio infantil e tamén de encontro entre as familias dun xeito máis seguro e máis adecuado. A reforma incorporará ademais novos elementos inclusivos, entre eles un carrusel adaptado para persoas con mobilidade reducida. O parque infantil conta con bastantes elementos inclusivos que permiten que todos os nenos e nenas, sexa que sexa a súa diversidade funcional, permita disfrutar dun ocio seguro. Con esta actuación, o Concello segue a dar pasos na mellora dos espazos públicos municipais, apostando por infraestruturas de maior calidade que favorezan a convivencia, o lecer e o benestar das familias. Nós contamos comenzar durante o mes de setembro a renovación para que no mes de outubro este xa prácticamente utilizable. Pode haber un retraso e empezar no mes de outubro, vai a depender moito da empresa que consiga a licitación. O prazo de execución son de 15 días dende que se adxudique e esperamos xa que este totalmente equipado.